Imos logo co acta do pleno anterior, correspondente ao 27 de abril, se teñen algo que engadir para incorporar. Simplemente, hai así uns erros que eu entendo que son de transcripción, pero ali no apartado de robos, cando se facía referencia ao espello, é non Campo Lameiro, que aquí non é Campo Lameiro, é Campo Ribeiro. Campo Ribeiro. Alguna máis? Se non procedemos, votamos entón a acta. Votos a favor, quedaría aprobada. O seguinte punto de orden do día sería a dación de conta das resolucións de alcaldía correspondentes de abril 265, 359, abril 2017. Non sei se hai actas da Xunta de Goberno correspondentes a acta número 6 do 10 do 4 e acta número 7 do 24 do 4. E pasaríamos ao primeiro punto do orden do día, que é a aprobación do convenio de colaboración entre os concellos da Pobra do Caramiñal e Rianxo para a execución do obradoiro de emprego de Castelao Valle Inclán e solicitude conxunta dunha axuda ao aveiro da orde do 29 de marzo de 2017. O motivo, de alguma maneira, de traelo ao pleno, cousa que non pasa, pois, por exemplo, coa outra escola obradoiro que se solicitou en exclusiva polo Concello de Rianxo, é precisamente por concorrer unha colaboración cun concello, donde se lle encomendan unha serie de tarefas para dirixir de alguma maneira este que vai dirixido aos rapaces e aos mozos e mozas en situación de garantía do sistema de garantía social. Este obradoiro faríase, estaba preparado para ser presentado en solitario polo Concello de Rianxo e non viría a este pleno, pero valorando os puntos da baremación e instancias pois tamén da posibilidade de adquirir máis puntos e conseguir executalo, pois valorouse a posibilidade de convenialo para acceder a unha puntuación mellor. Falouse tamén co Concello da Pobra, as especialidades serían para 15 alumnos, 7 da Pobra, 8 de Rianxo, colaborando de alguma maneira entre os dous concellos no que sería a selección do persoal de dirección, director, mestres de especialidade, auxiliar administrativo e titores, e de alguma maneira compartindo un mesmo programa teórico, pero con actuacións diferentes, baseadas sobre todo en dous módulos, que sería actividades auxiliares en conservación e mellora de montes e promoción turística local e información ao visitante. Serían estes os dous módulos que se impartirían. Xa digo, ao ir compartido é o motivo de que veñan ao pleno a solicitude deste obradoiro. Hai solicitada unha escola taller, este é para mozos e mozas, se non me engano, menores de 30 anos inseridos nese sistema de garantía juvenil, e o outro xa é para a poboación en xeral aberto para 9 meses. As porcentaxes de alumnos, pois máis ou menos son as que mencionei antes. Nada máis, paso a palabra. Esta é a encomenda de xestión ao Concello da Pobra para facer os labores administrativos para a consecución do obradoiro. Ten a palabra o voceiro de Rianxo. Bueno, adiantar que o imos apoiar. Parecenos especialmente boa idea que fora conveniado co Concello da Pobra, e ademais creo que pode ser unha boa oportunidade para levar Arousa Norte máis aló do que é e facer realmente unha mancomunidade deso, democratizala. Xa sabemos que algúns amenazan con levar o balón se non tiran o penalti, pero temos que seguir intentando democratizar Arousa Norte.
Entonces, pois parecenos unha boa idea que se combinada. Tamén nos parece unha boa idea que sea dirixida a mozos, porque, bueno, efectivamente, todas as accións de formación profesional para inserción pois son necesarias, pero, bueno, o paro bate con particular crueza nestes momentos na xente moza, entón é importante que gocen de unha oportunidade. Tamén nos gustan os perfis profesionales, ou polo menos gustannos máis que en veces precedentes, e gustannos máis porque entendemos que teñen algunhas posibilidades máis reais de inserción profesional que non tiñan nos anteriores, non? E, por decir algo que non nos gusta a actividade que propoñen en Rianxo, a actividade práctica do roteiro. O roteiro encántanos, pero non nos parece que como actividade de formación para xente que van ser técnicos de nivel 1 en montes, creemos que podría haber outras actividades moito máis fructíferas. Aínda así, pois en xeral gústanos e imos apoialo. Ten a palabra voceira do Partido Socialista. Gracias. Nos tamén estamos de acordo, estamos contentos de que se intente conseguir outro obradoiro de emprego, pero o que si votamos de menos é que ao mellor este tema non se tivera tratado nunha xunta de portavoces, ou en outro foro que se elixira, porque realmente o que falaba Antón, non podemos, aínda que estemos de acordo na maioría das cousas, pois ao mellor a proposta práctica buscábamos outra entre todos. Esperamos que en próximos temas que surxan deste tipo, pois que se poda falar antes de traer ao pleno. Nada máis. Gracias. Palabra da voceira do Partido Popular. Gracias. Nos, mellor que non ter nada, pois evidentemente vamos a apoiar todo o que sea beneficioso, aínda que creemos que podría ser máis beneficioso todavía, sabendo outras propostas, pero vamos a apoialo. Mais nada, moitas gracias. Este é un pouco para non contestar, pero si complementar. Sería a segunda vez, porque xa houve outra escola taller que se fixo no conxunto dos 4 concellos da Arousa Norte. Tuvemos unha escola taller, unha experiencia anterior onde os 4 concurrimos a facer. Por outro lado, tampouco ao final, ao compartir, queda achicada de números de persoas. En o caso de Rianxo foron apenas 5 persoas as que deron. En todo caso, tamén, eu creo que aínda estamos en tempo de modificar de alguma maneira o que é o traballo. Estritamente, eu creo que hai pé para facer bastante traballo no que é o río Té. En todo caso, sí que é buscar unha pequena ampliación nunha zona que se incorporaría e que quedaría bastante avanzada, por canto é a zona verde do polígono, unha zona que está neste momento máis ou menos limpa, pero que ainda ten especies non autóctonas, no que temos tamén unha zona de froiteiras, unha zona de vide, unha zona ademais que se pode recuperar, e sería de reelaborar un traballo potente alrededor desa zona, aproximadamente 500 metros entre a Ponte da Laxe e o que sería o río, o Fox, a zona do Fox e da rotonda do río Té e a zona do polígono. É unha zona nova, polo tanto, eu creo que dá para experiencia. Este complementase porque a escola taller, a outra que se busca, actúa basicamente sobre o Barral, é un espazo que hai de 10 hectáreas, donde sí que teñen tamén un traballo máis enfocado ao que sería o traballo de explotación forestal, posibilidade de usar o monte para facer estrategias de micorrizado para cogumelos, aproveitamento dos piñeiros, outro tipo de traballo máis especializado. Este enfocouse de alguma maneira algo máis livián no que é o traballo forestal, baseado na recuperación dese novo espazo. Como tantas cousas, unha das gustaría traelo máis a consensuar. Os prazos son moi cortos, porque entre que se elaboran os proxectos, hai a toma de decisión de facelos e toda a elaboración técnica, e agora concurriu tamén a demanda da Pobra de facelo conxunto,
A verdade é que pasa o mes moi rápido. Entre que tomas a decisión, buscas o diñeiro. Tomamos nota un pouco da chamada de atención para consensuar algunha outra proposta e como outras tantas cousas tamén que está aberto todo o tempo se algunha idea hai para futuros escolas talleros, colaboradoiros para, sin necesidade de esgotar os prazos, que estamos dispostos a escoitar e ouvir propostas en calqueira momento. Tomamos nota diso e dámonos por aludidos para buscar maior consenso no que é as especialidades que se promoven. E máis nada, visto que vamos proceder á votación, votos a favor, quedaría aprobado por unanimidade. O seguinte punto de orden do día sería a modificación da ordenanza reguladora para a tenencia, defensa e protección de animais de compañía. Defende a proposta a concelleira de Benestar Animal. Moi boa tarde. Gracias, Carmen. Moi boa tarde. Como xa vimos na comisión, ano pasado vimos de un pouco nos rojos, non? Ao mellor, ou puntos varios das comisións, xa viña sendo habitual ver de atopar unha fórmula de convivencia, sobre todo en tempada de verán nas praias, para a xente que levaba os seus cans. Daquela fíxose informalmente a proposta de establecer un horario real adaptado ao que xa se facía nos principais areais, sobre todo aquí en Tanxil, a Torre, por exemplo, en Taragoña. Entón, o que se propuxo foi unha proposta de modificación da nosa propia ordenanza, onde nós o que levamos á comisión foi especificar exactamente acotar un horario específico en todos os areais de Rianxo, non especificalo en ningún, sino ao contrario, todos abertos a. En concreto, falábase da proposta de que se permitía a presenza de animais de compañía nos areais rianxeiros dende as 9 ata as 9 na tempada de verán. O documento foi á comisión, iso é a gran modificación que iba a comentar. Despois desa comisión houve varias propostas de algún dos grupos, como por exemplo o PSOE, onde se propoñían tres cousas en concreto: especificar que se entendía por tempada de verán, especificar tamén que os cans e cadelas de raza perigosa sí que especificara o tema do boso, máis unha terceira cousa, que pasaba fora dese tempo de verán, non? Si os cans poderían estar soltos ou non, e como sería. Ben, pois como vos enviamos as emendas o mércores de como quedaría o documento final, entón, por si non o vistedes, comento en alto. Na comisión, os grupos coitaron as propostas, neste caso do PSOE, e despois nós procedemos a redactar xusto o que se pedía. Pero, vamos velo agora. O documento queda así: modifícase o apartado onde pon queda prohibido o acceso ou permanencia de animais domésticos ou de compañía naqueles lugares de concorrencia pública en que a súa estancia resulte desaconsellable por razóns hixiénicas e sanitarias ou por resultar a súa natureza e comportamento inconciliables coa actividade que en tales lugares se desenvolva, nos parques, praias, piscinas e calquer outro lugar de concorrencia e titularidade pública, sempre que as circunstancias o permitan, cotaránse zonas separadas debidamente sinalizadas para a estancia de animais domésticos en condicións tales que non constitúan un perigo para os restantes usuarios. Ese texto modifícase exactamente por: restrínsese o acceso ou permanencia de animais domésticos ou de compañía naqueles lugares de concorrencia pública en que a súa estancia resulte desaconsellable por razóns hixiénicas e sanitarias ou por resultar a súa natureza e comportamento inconciliables coa actividade que en tales lugares se desenvolva. Nos parques, praias, piscinas e ou calquera outro lugar de concorrencia e titularidade pública, sempre que as circunstancias o permitan, isto queda o mesmo, cotaránse zonas separadas debidamente sinalizadas para a estancia de animais domésticos en condicións tales que non constitúan un perigo para o resto das persoas usuarias. Permítese a presenza de animais de compañía nos areais rianxeiros dende as 21 horas ata as 9 horas da tempada de verán. Enténdese como tempada de verán desde o 1 de xuño ao 30 de setembro. Fora desa tempada, o acceso está permitido sempre que as circunstancias o permitan, sendo as autoridades competentes quen tomen a decisión ante circunstancias de excepcionalidade.
As persoas responsables dos animais deberán exercer sobre aqueles un control suficiente e axeitado en atención ás súas específicas características para evitar riscos para a cidadanía e outros animais, utilizando correa e bozo de ser preciso para conseguir unha convivencia efectiva. Os cans considerados potencialmente perigosos deben cumprir ca normativa específica da súa categoría. As persoas responsables teñen a obriga de recoller convenientemente os excrementos e depositalos ou ben en bolsas de lixo domiciliaria, colectores ou ben naqueles lugares que a autoridade municipal destine expresamente a esa finalidade. Deste xeito, quedaría a proposta coas emendas que fixestedes na propia comisión. Ten a palabra... Bueno, nos manifestamos na comisión tamén que basicamente estábamos de acordo, non fixamos daquelas chegas, agora explico tamén un pouco por qué, e o que si lamentamos é que unha proposta moi similar a esta traíamola nós en forma de robo fai agora xusto un ano. Pedíamos que se despois de pedir un ano antes unha praia de animais, despois, valorando, pedimos que se permitise a presencia de animais nas praias por franxas horarias. Bueno, aínda con todo, congratulámonos de que veña. O que sí pensamos que por eso tampouco non fixamos grandes esforzos nas achegas, porque pensamos que, a ver, ahora en canto saia a nova lei de protección de benestar, que polo que sabemos entra no Parlamento en breve, polo tanto non tardará en sair, e tendo en conta que a nosa ordenanza ten 20 anos, é do 96, e que as situacións en relación aos animais de compañía cambiou sustancialmente nestes 20 anos, pois pensamos que habrá que reelaborar toda a ordenanza, habrá que facer unha nova ordenanza. E parécenos, pero bueno, xa no seu momento se falará, parécenos que siguen sendo necesario delimitar zonas de esparcemento de animais, porque se están usando as praias como zonas de esparcemento e non o son, e se o proxecto de lei continúa como está, por exemplo, será obrigatorio o uso de correas na praia, como espacio público que é, porque só estará permitido o non uso en zonas de esparcemento. Entonces, sigue nos parecendo necesario eso, pero bueno, supoño, non sei como que opinades o resto, pero supoño que non tardando habrá que darlle unha volta a toda esa ordenanza. Vale, moi ben, gracias. Voceiro do PSOE. Nós estamos de acordo. Voceiro do Partido Popular. Nós tamén vamos a apoiar a proposta porque foi un pouco no sentido que fomos na comisión informativa en que non queríamos delimitar unha playa sola e excluir a xente aos veciños desa playa, senón preferiblemente pois ter un horario marcado e que os cans podan ir tamén e acceder a elas. Foi o que lle trasladamos e o mesmo que decimos agora, por lo tanto vamos a apoiar. Moitas gracias. Non sei se queres... Sí, sí que me gustaría chegar ás seguintes cousas. Na comisión houve espacio para propor unha praia en concreto de debate. Os grupos non trasladastedes ningunha praia en concreto en ese espacio. Nós tampouco. A idea de un horario acotado é que se vía máis facilitadora de cara a convivencia dificilísima entre animais e persoas. Estamos ao tanto de que hai un borrador de un anteproxecto de lei de protección animal. De feito, os grupos tedes no vosso correo electrónico desde fai xa tempo, teria que mirar o mes, que non son como a vos de saber exactamente en que mes ou non, pero sí que é certo que nós xa vos trasladamos unha proposta de modificación de ordenanza onde iba moito máis na liña e máis alá incluso da lei de protección animal que supostamente van a aprobar, que esperaremos xa fai máis dun ano, como día de Lina. En esa proposta de ordenanza
falábanse sobre moitas cousas. Ese documento non chegou a ir á comisión justamente porque a indicación naquele momento o secretario estaba de Almiro era se vai salir unha lei, esperemos Entón, o acordo era esperar a que esa lei se aprobara para ver que facíamos nós. Que pasa? A nós venos o verán en riba, si ou si que temos que achegar algunha modificación. Despois xa veremos que facemos ou que non. As zonas de esparcemento, unha cousa son as zonas de esparcemento e outra cousa é a convivencia real que aquí pasa. Isto non é unha cidade na que sea necesario un microcurruncho onde o can vai a depositar e non recoller, ainda por riba non se recolle, sino que hai grandes espacios que son usados hoxe en día pola xente, sobre todo areais, porque son os sitios máis grandes onde o can pode correr, que niso de río, que tamén é usado. Entón, nós non falamos en ningún momento de zonas de esparcemento, sobre todo porque iso conleva o descoidado de recollida. Nós, de feito, ahora mesmo, se este documento vai adiante e hai ese acotar de horario, sí que imos necesitar o reforzo a Policía Local para ver de que se sigue recollendo que corresponde e competa. Así que a idea de ordenanza é común e xa tedes nos vosos correos electrónicos. Mirade, por Dios. Queres contestar? Pois veña, un último turno pecha... pecho eu, non? Bueno, vamos a ver, mira, é que con respecto ao da praia xa é a terceira vez que se reitera e nós somos novos aquí, pero temos un certo recorrido nestas lides. Non imos cargar nós con marrón quen goberna, ten unha serie de obligas e unha serie de ventaxas. Entonces, claro, quen goberna ten que facer a proposta, porque quedaría chistosísimo que os dous de Rianxo en común propuxeran a Praia do Pazo como praia de esparcimentos animais. Entonces, non se esforcen por esa vía que non picamos, Vale, bueno, dito isto, sí que apoyamos a isto. E a zona de esparcemento, a ver, eu non son nin teño mascotas, nin teño demasiados problemas coas mascotas, con que se me acerque, con que deixe de acercárseme, con que me ula, con que tal, pero hai xente que si ten. E se o artigo 7.3b do actual proxecto de protección de benestar sigue tal como está, na praia o can terá que estar con correa. Ou sea, que porque a xente está interpretando chegar á praia soltar o can, tal como está redactado, non. Por eso decimos, pero bueno, tempo habrá que ao mellor tampouco este artigo acaba como está. En relación ao de a ordenanza no correo, pois sí, e lémola, pero, bueno, non se nos convocou para discutila, entonces nós agora o que estamos discutindo é unha modificación puntual do artigo este, que nos parece ben, pero que creemos que no seu momento, por dous motivos fundamentales, por os 20 anos transcurridos, que é un tempo prudencial, e porque hai unha lei nova, pois habrá que volver a falar deste asunto, entendemos nós. Nós tamén, evidentemente, entendemos que cando corresponda, se efectivamente vai esa lei, a lei autonómica vai modificar sustancialmente o que é a ordenanza municipal. E, bueno, sobre a alusión de que nos mollemos a presentar unha proposta de tal, para iso non presenten tampouco rogo. Non digan que hai, lanzan a pedra e agachan a man. Non, pois habrá que mollarse tamén un pouco cando se vai coa proposta e despois cando se ven incluso se argumenta de que isto é a raíz do que aprobamos ou do rogo que se fixo hai un ano, non? Entón, quero dicir, seguramente, se indagamos en cada un dos grupos, eu creo que non hai respaldo a unha proposta semellante. Hai diverxencias en cada un dos grupos, seguramente. Aquí tamén é un goberno que está en minoría e esa minoría tamén a ten que ver. Hai maioría para ter unha praia? Pois non o creo. E polo que vexo, tampouco na maior parte dos concellos de Galicia está habendo esa maioría suficiente para implantar, con maioría ou sin ela, esa decisión. Outro día saí unha referencia a 7 areais en Galicia de 300 ou 400 que debe haber no país.
e só 7 se animaron. Por algo será, pois, ese algo é pois, que efectivamente non hai, ni Rianxo ten tampouco unha capacidade de areais que poida dicir ten moitísimos, temos os que temos, 8, 9, 10 areais con moitas familias e que teñen pois uns como vostede, pois non teñen problema, outros pois igual como a min, que son máis medioñentos pos cans, e outros pois que de ninguna maneira. Aplicar esta ordenanza e incluso esta modificación vai tamén requerir de certa man dereita por parte e esquerda por parte da policía, porque aínda que se acotou o período de verán, vexo que aínda fala de situacións sempre que a seguridade o aconselle, sempre que, quero dicir que tamén deixan ao ámbito interpretativo algunhas cousas, non? Ás veces é o sentido común o que ten que primar e veremos como funciona. Ora, se o borrador vai por aí, é probable que teñamos que modificar para que nos areais, sexa no tramo horario que sexa, póñase como se poña a ordenanza municipal, pois que acaben tendo que ir con correa os cans, ou se cambia no Parlamento, non? Pero, bueno, vamos votar especificamente estas mudanzas e a ver que sai de aquí. Entón, votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. Ben, pasaríamos agora ao apartado de mocións. Hai 3, ten a palabra para defender a urxencia da primeira promoción do comercio local, voceiro de Rianxo en Común. O de defender as urxencias non se me dá moi aló, pero, bueno, efectivamente hai unha certa tonía no comercio que, bueno, fai necesario que se adiquen algúns esforzos a reflexionar e a ver en que medida se pode apoiar este comercio, non? Votos a favor da urxencia? Pasamos. Bueno, a ver, sin seguir un pouco todo o argumentario que aí teño, porque o tedes diante e isto non, pero bueno, está claro que nunha comunidade humana, que normalmente as comunidades humanas se crean como comunidades de intercambio, e cando xurde o diñeiro constituyense comunidades comerciales, non? Cando ese comercio de algún xeito falta algo moi importante, non? Porque falta un servicio, pero falta moitísima relación social, moitísima xente pola rúa, que é precisamente unha das cousas das que máis se queixa hoxe a xente en Rianxo, ou polo menos na nosa experiencia. Non é tanto de que non teña o comercio X ou o comercio Y para comprar isto ou aquelo, que se ve que o compran a outros sitios, pero non hai xente na rúa. Non hai xente na rúa, eso en moi boa medida é derivado de atonía un pouco do comercio, non? Entonces pouco pode facer o Concello por mellorar esta realidade, porque, bueno, é obvio que son os propios comerciantes os que teñen a sartén polo mango e están por facer ou non facer, pero, bueno, algunhas cousas sí se poden facer e terían que ir, desde o noso punto de vista, e así en términos moi xerais, e despois falamos de acordos concretos, terían que ir en términos moi xerais de que os compradores tomásemos unha conciencia clara de o importante que é o comercio na nosa vila, máis aló da relación estrictamente comercial, senón tamén no aspecto social, e tamén unha certa concienciación por parte do comercio de ver hasta que punto poden mellorar o seu servicio para prestar un servicio útil. Por poñer un exemplo, hai cousas coas que me funcionan extraordinariamente ben en Rianxo, non? Eu son un comprador de libros por a miña profesión e funciona extraordinariamente ben Amazon, pero é que tamén funcionan moi ben, a mellor un pelín peor, pero funciona tamén moi ben as librerías locales. Eu pídolles algo e teño aquí ao mellor con un día de diferencia sobre Amazon e tal. Entonces, eu podo seguir usándoos porque me prestan un bo servicio,
Entonces, ao mellor o comercio tiña que reflexionar como pode prestar ese servicio tamén en outros ámbitos para que eu, que debo ter a miña primeira opción de compra como rianxeiro debía ser en Rianxo, pero claro, non se pode agotar aí se eu non teño un determinado nivel de servicio e o teño que tal. Por lo tanto, habría que facer converxer o que é as necesidades do usuario coas necesidades do comerciante e, bueno, aí non sei, nós recollemos unha serie de propostas, non exactamente porque non tuveramos outras, unha serie de propostas bastante xenéricas, pero daí que tampouco consideramos así mollarnos, porque isto non é unha labor de Rianxo común ni siquiera do Concello, é unha labor de conxunta, de falar de cousas, e eu creo que é urxente falalas. Bueno, o que nos propoñemos é estudiar as ordenanzas fiscais do Concello para ver se as obrigas e condicións impositivas se axustan á realidade do noso pequeno comercio, planificar unha campaña de apoio e promoción do comercio local na procura de sensibilizar a veciñanza sobre a importancia deste sector, prestando especial atención á posta en valor do mercado municipal, dar apoio e asesoramento nos trámites burocráticos tanto a novos emprendedores como aos comercios xa establecidos, informando e colaborando nas xestións de axudas e subvencións de outras administracións e organizando ademais cursos e ou xornadas de formación, e establecer canles de comunicación eficientes entre o pequeno comercio rianxeiro e o Concello para estudiar necesidades e colaborar na xestión das mesmas. Bueno, son un tanto xenéricas, pero sobre todo sobre o que queremos chamar a atención era sobre a necesidade de incidir aí, entendemos nós que de un xeito urxente, e polo que recollemos, que claro, a nosa recollida non é sistemática, pero hai preocupación tamén no sector. Voceira do PSOE. Gracias. Nós sí estamos de acordo ca importancia que ten para un pobo o comercio local, por suposto. O gallas as medidas axuden a que a xente intente consumir antes no noso concello antes de sair afora a mercar. Efectivamente, hai moitos factores que teñen que entrar a tocarse. Esperemos que demos ca tecla para poder facer algo sobre isto. Nada máis. Voceira do Partido Popular. Moitas gracias. Nos vamos a apoiar, estamos de acordo con o que dio o compañeiro de corporación. Tamén somos conscientes de que entre os propios comerciantes, ás veces, tamén na Asociación de Empresarios, se montou outra por outro lado, entre eles tamén teñen algúns problemas, tamén creo que é importante tamén que entre eles tamén haxa unha unión e haxa unha concienciación de que entre todos xuntos pois poden facer máis forza e se cabe as medidas do compañeiro pois vémolas correctas. Mais nada, moitas gracias. Ben, sí, en principio decir que o mellor apoio que lle podemos dar é que todos merquemos no noso concello. Eso xa empezando por dar exemplo que nós mesmos, as 17 personas aquí, si mercamos todo canto mercamos, ou mercamos en Rianxo, é o principal apoio que podemos dar. Rianxo, efectivamente, non ten nunca foi unha vila moi comercial, sempre padeceu un pouco en ese sentido daquel e efectivamente en tempos de crisis moito máis. Nós estamos totalmente de acordo con esta moción, a exposición de motivos, no que se refiere á exposición de motivos, porque, polo tanto, estamos actuando en ese sentido. Empezando por o punto 3, nós dicir que, efectivamente, estamos levando a cabo, estamos codo con codo e estamos levando a cabo, pois, cando nos lo solicitan tanto os comerciantes como calquer emprendedor, apoyámolo en todo o que dámolle toda a información que podemos e que todo que está na nosa man. Hai xente de vez en cando, efectivamente, que pasa por aquí a interesarse e desde aquí nunca, sempre se lle dá para adiante e se intenta apoialo o 100%.
Estamos organizando cursos e xornadas neste sentido. Neste ano, pois xa non digo as do ano pasado, que tamén se fixeron, este ano estamos facendo co título Autoemprego, unha posibilidade, atrévete. Si ven a página web, está anunciado, estuvo anunciado que se fixo no mes de abril unhas charlas a desempregados por si se querían autoempregar, que foi impartido por unha economista da Cámara de Comercio de Santiago de Compostela. E o próximo viernes tócalle, que xa estaba previsto, era o día que nos puxeron no INES Félix Muriel, outra charla dedicada aos rapaces de bacharel e de ciclos, pois tamén poden ser os novos aspirantes a emprender algún tipo de negocio que poda ser implantado aquí. Tamén estamos á espera dun presuposto específico para comercio que incluye, pois, efectivamente, un plan de mellora en formación de comercio, unha especialización en comercio, que inclúe fidelización, que inclúe legislación en materia comercial, comercio electrónico, redes sociais, e que vai a ir dirixido tanto a comerciantes como a aquelas persoas que podan estar interesadas en intentar montar algún tipo de negocio. Teño o que é o formato do que son os cursos que se van a impartir, xa foron falados e tamén se falou con xente de comerciantes xa para ver que en que mes lle viría mellor. Din que ahora no verán, cara ao verán que o ven un pouco máis difícil, pero si podemos, dixeron que hasta no mes de julio que sí se podría ser, pero bueno, efectivamente o señor que vai impartir o curso está un pouco saturado de traballo e mandamos aí, si non deixarémolo para despois do verán, porque no verán din que os horarios e iso, pois que tamén lles gusta disfrutar un pouco da tarde e noite. No inverno non é tan difícil meterse a facer un curso como no verán, que ainda hai sol cando salen de traballar e queren disfrutar. Na Plaza de Abastos tamén se está apostando polo seu valor. Fixemos a decoración dos postos baldeiros con ideas de negocio xa para plasmar ideas de negocios a posibles emprendedores, no que se gastou 1.380 euros. Habilitamos 4 postos novos de negocio cun orzamento de 37.171 euros e que por fin vamos a poder licitar, pois na pasada Xunta de Goberno pois incoouse o expediente de iniciación desa licitación de postos. Fixemos, como non, animación con produtos de temporada, con os foros ecolóxicos estuveron vindo a facer a feira do outono, a feira de Nadal, próximamente terán o produto de primavera e verán. Facemos bonos de Merca Concilia, levamos un curso de promoción de pratos con produtos de vara, visitaron os bolechas. Tamén fixemos campañas cos CPIs, co CPI Castelao, que fixeron varias visitas nas que viron a plaza e eles aportaron fotografías e redaccións no que vían o que era a plaza e o mercado. Xunto amañouse a porta con un gasto de dúas veces, un gasto de 1.700 euros a porta do mercado, polo que estaría incluído tamén o punto 4 que está en esta moción. Todas estas actividades, como non podía ser, efectivamente, fanse pois con representantes de cada zona ou persoas ou colectivos aos que vai dirixido. Nestes momentos hai unha zona de arriba que tamén fai moita promoción do seu comercio e se lle axuda e se colabora con eles en facer a promoción e animación de rúa. E, polo tanto, pensamos que a comunicación co sector é bastante fluida, estamos traballando cóbado con cóbado. E no punto 1 decir que
O das obrigas. O das obrigas, nós, desde este equipo de goberno, se está sempre intentando estudialas e axustalas o máis posible, pero non só para o comercio, sino para todo o mundo en xeral, quer dizer, todo o mundo ten problemas á hora de pagar tasas e do vivir, polo tanto, en principio, pensamos no colectivo xeral e despois, se podemos, tamén nos distintos colectivos. E as ordenanzas fiscais son públicas, foron aprobadas por este pleno e deberíamos xa todos máis ou menos coñecelas. Pero pódense volver a estudar. Dicirlles que a maioría das tasas e impostos, como deberían saber, están conxeladas ou algunha incluso baixou. Dicir que, por exemplo, a agua neste concello está conxelada desde o 2012, o lixo está tamén conxelado desde o 2013, a licencia de apertura xa está conxelada tamén de antes do 2012, o IBI subeu, como vostedes saben, por os axustes do Estado, pero nós xa o baixamos 2 veces dentro das nosas posibilidades ou no noso tramo, polo tanto está no 0,57, moito máis, non sei. O ICIO baixou, estaba a un 3 e está a un 2% neste momento. A tasas de obras, pois está fixose un coste mínimo por proxecto, dependendo do proxecto e o coste, e do IAE a maioría dos negocios non pagan, a non ser que pagasen de 1 millón de euros. Polo tanto, aí podemos estudiar ou poderase ver se hai alguma maneira de baixar máis, pero moito máis, despois tampouco veremos como pagamos os servicios ou como lle damos os servicios a eses comercios que abren, porque se despois non temos para efectivamente darlle os servicios, habería que estudialo. Polo tanto, efectivamente, a sensibilización tamén, efectivamente, estamos tanto coas distintas, chámese ARE, que sempre fai a sensibilización de merca no teu concello e que son aprobadas nas mesas de comercio local e no verán, pois, penso que este Nadal, esa cifra sí que non a teño agora aquí, pero moitos cartos se gastou en animación de rúa todo o Nadal, e no verán tamén houve moita animación de rúa e está habendo moita animación en todos os sentidos e en todas as distintas partes do concello, polo tanto, penso que tamén está cuberto. Polo tanto, decir que efectivamente estamos de acordo coa exposición efectivamente de motivos, somos sensibles a eso, sabemos o que significa o comercio de proximidade, e estamos traballando, como dixen, cómodo con eles. Sabemos que, efectivamente, Rianxo ten que ser tamén, en comercio e en emprendemento, tamén se ten que poñer no camiño de poder desenvolver un forte tecido económico que tamén dinamice por si solo e contribúa a ese asentamento local que queremos e esperamos que Rianxo vai tendo. Polo tanto, que pedimos, efectivamente, e que vamos a votar a favor, pero si pedimos un pouco máis de concreción e non, efectivamente, decir que, efectivamente, que se estudie ou que se aquela, os estudios témolos feitos, o que necesitamos dos demais cidadáns e da oposición en este caso, é un pouco máis de concreción por si algunha cousa se nos está quedando a nós atrás que non vexamos, pero en principio a colaboración e a sensibilización e o estar traballando a comunicación cos sectores, desde logo está cuberta. Simplemente falta creer nós mesmos ou a xente no impacto que pode ter o comercio en Rianxo e o valor que se pode ter a ter un posto de traballo e que nós mesmos compremos ao noso veciño. Nada máis. Moitas gracias. Sí.
que prefiren no verán estar de terrazas a facer os cursos. O sea, a min aí xa me din bastante da actitud que teñen, e que tampouco me parece moi correcta a actitud esa de no verán nos ven facer o curso porque vamos a ir de terrazas. Eu aí con esa frase non sei se a dixo alguén que a dixo. Non é exactamente así, pero si dicían que efectivamente no verán tamén hai máis festas, hai máis compromisos e a xente efectivamente, o comerciante, pois no inverno a todos nos costa un pouco máis, non só a eles, eu penso que efectivamente é a todos que nos costa. Non vou contra ustedes ni nada, simplemente vou facendo unha reflexión. Si din eso de que prefiren andar de terrazas que facer un curso porque non lles veñen mellor no inverno, tamén me dá que reflexionar e que plantearme si... Non, tamén é por o volumen de ventas, que venden algo máis, traballan máis, entón despois... Eso si ten sentido... Efectivamente. Non, eu dixen no sentido en que, claro, despois de traballar todo o día, se vende algo máis, despois tamén queren, pois, efectivamente... Gracias, alcalde. Hai tempo para todo, desde logo para a formación e tal, entón, quedou expresado de alguma maneira, a min escapanse algunhas cousas seguramente da exposición do traballo, que evidentemente hai o que se fai, pero tamén hai moito por facer, e, bueno, nese sentido, ese apoio á moción vai nese sentido de apoiar. Hai medidas tamén que pasaron e non se reflexionaron suficiente, que tamén en algún momento haberá que poñer sobre a mesa, como é que os alugueiros dos locais en Rianxo teñen importes ás veces superiores ás de localidades máis grandes ou máis comerciais, costa máis ás veces alugar un couso, igual hai que poñer sobre a mesa algún tipo de medida nese senso, e tamén tampouco martirizarse con que Rianxo é unha illa, como noutras tantas cousas, diferente do que acontece noutros sitios. Titular outro día da Voz de Galicia sobre Santiago, na rúa principal que chaman Doutor Teixeiro, unha das rúas máis comerciais, había unha chea de locais baleiros, e é das rúas principais. Pechan locais nas cancelas, con equipo de xerencia, múltiples recursos, área central, esmorecía ou esmorece. É dicir, hai cousas que afectan a todos. Oxalá houbera unha medida. Ora, hai medidas concretas que apuntaban aí, que haberá que ir facendo. Eu sí que creo que da exposición de Adelina, de actividades do comercio, sí que as portas dela, do comercio e en xeral de todo o que foi o Concello, estiveron abertas a múltiples actividades e algunhas delas exitosas nun primeiro momento desaparecen. Pasarela Castelo da Lúa, que non a queren volver a organizar. Bueno, pois parece que quere volver, está ben. A festa da Xouba deixan os empresarios e deixan que sexa o Concello quen a faga. Quer dicir que hai cousas que efectivamente haberá que mirar. Toda actividade cultural, deportiva que se intenta facer na rúa, sair ao exterior e traer actos para Rianxo van nunha dirección de crear ambiente, ás veces na hostelería, ás veces tamén nas rúas, ás veces tal. É un pouco intentar crear ese ambiente favorable a que nos creamos que estamos nun sitio agradable para vivir e, por que non, tamén para comerciar. Eu creo que é un pouco o que intentaba expoñer Adelina ao longo da súa exposición. E, bueno, visto a exposición de motivos de todos e o sentido do voto, pasamos a votar, que creo que só é votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Pasamos a seguinte moción, creación dun parque de autocaravanas. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Entendíamos que había aí un campo baldeiro e por eso nos animamos a presentar esta proposta. Votos a favor da urxencia. A ver, o Concello de Rianxo conta cun amplo abano de recursos con potencial de atraer visitantes e de xenerar pernotación no Concello. Algúns destes recursos forman parte da oferta turística do Concello, mentras outros precisan dunha posta en valor para chegar a converterse en produto turístico con capacidade de atracción de visitantes. Alén disto, a contorna do Concello conta tamén con elementos de atracción que poden contribuir á xeración de fluxo de visitantes, tendo como lugar de pernota o propio Concello. O denominado turismo de autocaravana
É un turismo diferente á modalidade tradicional de oferta hoteleira que agramaba a carón das praias do mar Mediterráneo primeiro e logo do resto do litoral nas derradeiras décadas do século XX. É unha evolución natural do turismo cultural que permitía despegar a oferta de grandes territorios do interior no cambio de milenio. Trátase dun turismo ao aire libre e compatible co medio ambiente. Esta modalidade de turismo ten un longo percorrido no continente europeo, contando con infraestructuras de calidade en países como Francia, Holanda e incluso no Algarve luso. A SEMADE, a oferta en España, está experimentando un proceso acelerado de cambio, posto que cada vez son máis os concellos... O público non pode intervir, só cando lle dei a palabra, se non se escoita, que é un problema, pero non podemos andar a berrar, non se oe... Teño que retomar a... Calculase que en España existen, vais a chegar aí. A SEMADE, a oferta en España, está experimentando un proceso acelerado de cambio, posto que cada vez son máis os concellos que apostan por sumarse a este fenómeno. Numerosos municipios do interior e o litoral cantábrico apostan xa por ofertar espazos e servizos que permiten unha inxección económica que compensa de lonxe a reducida inversión de acondicionamento das infraestructuras necesarias. Ofrécense así todas as facilidades para que este turismo se sinta ben recibido e aumenta os días de pernota en destino, co conseguinte retorno económico especialmente centrado en hostelería e pequeno comercio de produtos locais, gastronomía, etc. Calculase que en España existen alrededor de 40.000 autocaravanas. Estas son empregadas por milleiros de persoas para percorrer o territorio estatal ao longo do ano. Cifras que deberían sumarse ás furgonetas non recoñecidas como autocaravanas e aos milleiros de vehículos con matrícula europea que cada ano entran na Península Ibérica polos Pirineos. Así é que países como Francia contan con unha flota de alrededor de 400.000 autocaravanas registradas. Cifras que cuestionan falsos mitos como o reducido impacto económico deste turismo. A propia Administración Central, consciente desta realidade, ten adaptado o Regulamento Xeral de Circulación para este tipo de vehículos aos estándares comunitarios europeos, de modo que os seus usuarios xa non poden ser discriminados sempre que respeten as medidas e pesos indicados para cada calzada, diferenciando deste modo entre acampar e aparcar, reivindicación histórica do colectivo. Con todo, e malia os avances destes cambios normativos, este tipo de turismo demanda de servicios complementarios ao simple feito de aparcar nun lugar concreto, demanda cando menos acceso a auga potable, baleirado de UVC, augas usadas, electricidade e wifi. Por todo o anterior, o Grupo Municipal de Rianxo en Común proponlle ao Pleno a adopción dos seguintes acordos: facer un estudio contemplando as distintas variables de carácter urbanístico, económico, etc., para ver cal podería ser a ubicación máis idónea, tendo en conta tanto as necesidades dos usuarios como as dos veciños da zona onde se vai instalar, e a elaboración dun proxecto de asignación dun orzamento e execución das obras no período de tempo máis breve posible. Sabemos que ten aspectos controvertidos a moción, a pesar de todo. Nós sempre que trouxemos aquí unha moción, e, bueno, o último exemplo foi na pasada, nos traíamos unha moción elaborada que nos prestamos a que sea unha moción consensuada, non temos ningún interés en que sea nosa, non temos ningún interés en que se aproben, si temos interés en que se discuta este tipo de cuestións, porque hai veces que nos parece, sobre todo en realidades económicas menguantes, hai veces que nos parece que por reducir a oferta, en situacións de pouca demanda, pensamos que por reducir a oferta a demanda se vai axustar a oferta existente, e iso nos días de hoxe non é real, non? Entón, pensamos que é importante valoralo, máis aló de que se aprobe, non se aprobe. Isto, como outras cantas medidas de carácter económico, que é necesario leválas ao límite, porque está claro que non se pode manter un no que está, e bueno, isto xa o decía Neruda, non é cara abaixo e cara atrás que a vida vai. Voceira de Rianxo en Común. A nós... Do PSOE, non por Dios, por Dios. Voceira do PSOE, disculpas. A nós parecenos ben, xa que este tipo de turismo necesita algo máis, como dicía na moción,
que é o simple feito de ter onde aparcar. Se contamos con estes servicios, pode que os usuarios e usuarias deste xeito de facer turismo elixan Rianxo para permanecer máis tempo. Nada máis. Gracias. Eu creo que este tema non é a primeira vez que ven a pleno. De feito, se falou dunha zona que iba a ser pola zona do Castillo, por aí, corríxanme se me equivoco, creo que foi tratado xa varias veces, e o estudio, en principio, para decidir a zona, debería de estar feito. Creo que se habían dado datos concretos e que se iba a mirar concretamente por esa zona. Entonces, nós íbamos a estar de acordo con que se cree un lugar, un espacio, pero tamén creemos que xa estaba planteado de hai tempo, non sei porque eso non saleu adiante, ou se hai inconvintes, ou que pasa. Pero sí quero facer constancia de que o Partido Popular xa ven apoiando este turismo desde fai tempo. Mais nada, moitas gracias. Ben, vamos a ver. Vamos a ver, este equipo de goberno efectivamente xa estuvo mirando e vendo de facilitar aparcamento a esta mobilidade de turismo. Pero cas máis comodidades posibles, que podan aparcar ben, pero que tampouco impidan a vida ou que non se interpoña, para que non se interpoña na demais vida do pobo e que podan non o tráfico poñer ou que haxa mala veciñanza con veciños, ou sea, que non haxa asentamentos. Buscouse, barallouse, efectivamente, buscar un lugar pola zona do Castillo, pero os terrenos esos pertenecen a portos, que non é, entón é difícil xestionar isto, por iso. Pero, bueno, nós vamos máis alá, non íbamos tanto alá, quero dicir, nós íbamos a buscar un sitio donde puderan aparcar, donde puderan vaciar nun momento dado os seus desagües, pero sempre pagando, cousa que non me aclara esta moción. Nos, en principio, nos estaríamos de acordo con esta moción si se pensara en ese sentido. Porque, ademais, nós non podemos dar, ou non podemos, ou non queremos ser quen de que suplir as iniciativas privadas. Quero dicir, neste momento hai un camping en Rianxo que ten ese aparcadero de coches ou de caravanas e que ten tamén os servicios. Polo tanto, non podemos estar dándonos un servicio gratis que un emprendedor que falábamos antes, pois, ten como unha mellora dentro do seu negocio e que tamén lle podamos impedir a outra persona, pois, crear ese servicio, porque eu si teño unha finca na que podo meter caravanas e cobrarlle, pois me estou buscando un puesto de traballo e estou creando un puesto de traballo. Polo tanto, sempre a nosa idea foi esa, un parque de caravanas para, efectivamente, se queren botar o día aquí, ou 2 días, efectivamente, pero non con wifi, nin electricidade, nin... ou si lle podemos chegar a dar eso, que efectivamente habería que... Si podemos chegar a eso, sería sempre cobrando unha taxa e cobrando suelo como lle cobramos a calquera que se poña con un negocio ou con unha taxa no mercado, etc. etc. Polo tanto, estamos de acordo de que sí, efectivamente, como vostede di, pois non sempre suple a iniciativa privada, pero tampouco podemos estar non suplindo a iniciativa privada ou facéndolle a contra a iniciativa privada. Polo tanto, en principio, non nos parece mal que esa xente que ven a Rianxo, pois solo, que, bueno, teño as miñas dudas de como dixo a concelleira, sea un turismo estable, porque efectivamente se veñen en caravana
normalmente o que fan é viaxar e botar un día ou dous en cada zona e se moven, e non estar dándolle todo un beneficio a un colectivo que efectivamente ten unhas caravanas que valen moitos miles de millóns, a maioría das caravanas, sí, miles de millóns, algunhas, hainas moi, e a min que me dera ter unha, efectivamente, e que tampouco lle podemos dar gratis o suelo que non lle damos a outros colectivos. E que, ademais, como vamos a ver en outra moción que temos así, son vehículos contaminantes, altamente contaminantes, e, polo tanto, vamos a aprobar, pero sí con esas restriccións, efectivamente, solo co servicio básico, nada de wifi, nin electricidade, e cobrándolle unha taxa por o servicio que lle damos, que sería de agua e de saneamento. Moitas gracias. Sí, eu quería tamén, antes de darlle a palabra, aclarar un pouquichiño. Aquí está, que é unha moción que xa non veu a moción estritamente, pero sí que ao longo de varios mandatos sí que se debateu este tema. Neste último período veu a raíz dun rogo de Rianxo en Común, donde se respostou da posibilidade de mirar. Hai dúas cousas, unha é no Castillo, desbotouse esa por cuestións de carácter técnico, que era a pendiente e a insuficiencia do sitio. Co que, no que sería Rianxo, basicamente, o lugar máis ou menos idóneo só nos deixa en terreo que poida ser de portos. Estou falando de Rianxo Casco, entón ten que ter unha cousa. Por outro lado, remarcar a existencia do camping e dun servizo que dá. Tampouco creo que estea no ánimo de ninguén facer competencia desleal desde o Concello a unha instalación que poida haber nun camping, senón que se pode intentar incluso acomodar os prezos, sempre que o que pon o camping tamén sexa de alguma maneira razonable e de baixo, porque o que estamos de acordo un pouco todos é que aquí tampouco estamos falando de, o que conseguiremos igual é que vayan para Boiro, que é onde teñen a área gratuita tampouco é, que tamén ten a súa tasa, non? E con eses dous servicios que mencionaba de Lina, claro, avanzar e dar máis servizos de maneira tamén, eu creo que aí sí que estamos entrando nun terreo que entra ou pisa nos servizos que pode dar un camping máis permanente e os servizos de máis calidade que son os que nos poden dar, non? Igual que no caso anterior, pero por motivos distintos, a moción é un pouco ambigua en concreto as conclusións. A primeira delas di elaborar un estudio tal, nada di de que ese estudio non poda concluir que o mellor espacio é un sitio que xa está en funcionamento, que é un camping que está existindo ou que non o é. Tampouco nos quixemos meter na cuestión pero tampouco en ningún sitio decimos, non quixemos recoller que fora gratuita, non, porque efectivamente ten uns costes e sobre todo estamos falando de aportar electricidade e tal, efectivamente ten uns costes e non podemos entrar en cuestións de competencia desleal. O que creemos é que si hai unha necesidade aí, entre comillas, si hai unha necesidade aí, e sobre todo que a nada que un mire, aí enfrente non temos unha oferta, senón hasta onde sei eu temos dúas, en Praia de Xardín e Mañóns. Entonces, non sei, pero Ribeira non sei se chegou a poñelas en funcionamento, pero proxectarán dúas tamén, Pobra valoraba, Noia valoraba, bueno, creemos que hai que mirar eso e ver, porque ademais é a demanda emerxente, teñen as súas propias redes e efectivamente eles non ter Rianxo entre os seus puntos de parada non lles vai causar ningún tal, pero se os rianxeiros podemos quedarnos con, bueno, pues non sei, quizá é importante terlo en conta. De acordo, pois pasamos á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor de realizar o estudo.
tal como está no propio acordo. Ben, pasamos a seguinte, instalación dun punto de recarga de baterías eléctricas para vehículos. Bueno, esta xa é unha clase que hemos feito con o tema este, en la que a vocera do programa nos diga que, por outro lado, vamos por traer vehículos altamente contaminantes, non? O tema do cambio climático e tal, creo que está sendo unha evidencia nestes últimos tempos e, por tanto, convén na modesta medida en que nós imos podendo axudar a combatelo. Non sei se sigo xa con todo o argumentario. Estamos ausente, votos a favor. Sigue para non perder fío. O caso é que, vamos a ver, esta é outra realidade imparable e bueno, aí a nosa proposta esta é máis ben cosmética, non sabemos, porque agora mesmo todas as eléctricas, pola conta que lles trae, están intentando poñer puntos de recarga e as propias gasolineras, pola conta que lles trae, están intentando poñer puntos de recarga. Que sucede? Que neste momento poñer un punto de recarga que non nos ten prácticamente custo e que os hai hasta de moedas no aparcadeiro municipal, pois pode supoñer unha tal e que aparezamos entre os concellos que teñen un tal e ao mellor se deixen caer por aquí pois algunha xente que vía de alta capacidade adquisitiva normalmente, porque os coches de momento son moi caros, deixase caer por aquí alguén dal. Nese sentido, esta moción é unha moción máis cosmética, pero tamén é verdad que con un coste mínimo que é real, e creemos que os aparcadeiros municipales poden ser un bo sitio para ter un par de puntos de conexión, que é un pouco o que decimos. Bueno, despois nas conclusións engadimos unha cousa máis, facer un estudo dos modelos de cargadores existentes, instalación dun punto de recarga nos aparcadeiros de titularidade municipal, aplicar un desconto no imposto de rodaxe que pode chegar ao 75% aos vehículos con 0% de emisións de gases con efecto invernadeiro e facer campañas divulgativas alentando formas de mobilidade que xeneren menos emisións. Sabemos que é un pouco controvertido o desconto este no imposto de rodaxe, pero tamén sabemos que hai sitios que funciona, que o teñen. Voceiro do PSOE. Nós estamos de acordo en que Rianxo pudera ter este servicio, bueno, porque parecenos que pode ser unha maneira de facilitar a recarga dos poucos que ainda hai, e incluso, ao mellor a xente anímase, sabe que se chega a Rianxo con pouca recarga, pois pode recargar, e cando se plantexe comprar un vehículo novo, pois o faga dese tipo. Nada máis. Gracias. Eu vexo ben o que expuxeron, pero tamén hai que ver despois se vamos a facer unha inversión, se as gasolineras tamén o fan, ao millor perdemos tamén capacidade e todo, e ao final vai a supoñer un gasto, o sea, que tamén creo que deberíamos de facer un estudio de que xente pode vir a recargar realmente, cal é a realidade, cantos coches hai, que vostedes poden non saber polo imposto de vehículos, e mirar cantos hai que sean eléctricos e lles vale ese servicio, porque se só vamos a depender dos que veñan de fora, posiblemente despois se poñen algo nunha gasolinera vayan a parar primeiro na gasolinera que desplazarse ao casco urbán a recargar. Entonces eu creo que son máis partidaria, ou somos máis partidarios o grupo todo, de que realmente se faga un plan ou se mire a ver cal é a realidade destes vehículos en Rianxo. Por outro lado, decir tamén que nos estamos en contra da contaminación, evidentemente, cantos máis vehículos haxa, pois millor. Pero, bueno, hai que ser un pouco prudentes tamén nestas cousas e facer un estudio previo. É o que consideramos. Máis nada, moitas gracias. Ben, esta moción a min, efectivamente, pois non me gusta de todo. Gustaríame moito máis incidir pois, no que di o punto 4, non? Alentar outras formas de mobilidade e no reto de reducción do CO2. Pero esta a min pareceme que é sacar uns coches
para poñer outros. Parece que é subvencionar, cambiar uns coches para sacar uns coches da carretera que contaminan moito por outros que contaminan menos. Pero non sacamos os coches da carretera, que é do que a min que nos gustaría. As subvencións á automoción son cousas do Estado e máis da Xunta. E penso que efectivamente debería ser o Estado quen promovera con plans renoves, con plans como fai os outros vehículos, pois que intentara que a xente que ten pouco poder adquisitivo pois poda tamén contaminar menos, porque efectivamente hoxe en día neste país de momento quen ten un coche deses, pois a xente de poder adquisitivo alto e son os menos. A nós tamén nos gustaría máis que tamén fora pois referido a implantar este tipo de coches que nos sacarían coches da carretera a colectivos, dígase autobuses, dígase taxis, dígase tren, para eliminaremos, como dixen antes, efectivamente, coches das estradas e que pudéramos, efectivamente, ir a donde quixéramos sin contaminar. Referente ao investimento, non sei se sería moito ou pouco. Iba a decir que non me aclaraba tampouco nesta moción se era gratis tamén, se yo queríamos dar a electricidade gratis, ter os enchufes e que a xente veña e enchufe na electricidade do Concello, ou si, como dixo antes, monediña, supoño, non? Como dixo antes. Hai cargadores solares tamén. Hai cargadores solares. Bueno, entonces xa non fai falta que lle poñan ao techo un recargador, así sería un coche non contaminante, efectivamente, porque os eléctricos non son, pero si o son. Este tipo de recargas eu tamén penso que é unha mellora que poderían dar a iniciativa privada. As gasolineras, por que non van a ter un punto de recarga? E supoño que algunha haberá. Por que non nos poñen? Supoño que será porque non hai coches para recargar. Porque senón, ben seguro que os das gasolineras terían. E non só as gasolineras, estou falando pois de calquera outro, de hotéis, efectivamente. A min, eu teño un hotel e un camping e eu teño unha área comercial, podo ter o recarga. É unha mellora que lle dou, o que se di agora, que os negocios diferenciados, un negocio que se queira diferenciar e dar, efectivamente, nestes cursos que lle dan a comerciantes, ti podes ter unha recarga no teu comercio como unha mellora, pois, mentras estás na peluquería, pois recargar o coche. Sería algo polo que eu iría a unha gasolinera se tuvera un coche, ou, perdón, a unha peluquería. De paso que me peino, pois tamén teño, pois, esta peluquería que me cobra o mismo que a do lado, pero non me dáme tamén a electricidade para recargar o coche. E, como dixen antes, un vehículo que vale máis de 20.000 euros, pois debería ser a Xunta e o Estado, pois quen intentara que se sustituíran por ese tipo de coches, e non só eses, senón tamén con de gas ou como solares, etc. Con inversión en I+D podemos ir conseguindo, efectivamente, e non o vemos. Referente aos impostos, nós aquí temos impostos progresivos, van en función do caballaje. Teríamos que ver, efectivamente, si foi aprobado por todos nós, en pleno. A canto máis contamina, máis paga. E despois, por outro lado, aquí se aprobou, por todos nós, non cobrarlle aos que teñen máis de 25 anos, que son, por outra parte, supostamente os que máis contaminan. Sempre se dixo os de menos de 25 anos, porque ou ben pertenecen a persoas
con poder adquisitivo moi baixo e que, polo tanto, non poden cambiar de coche tan a miúdo como outras persoas, ou colectivos que se dedican a telos como de exhibición ou de colección. E teríamos que ver de estudiar, efectivamente, si cambiamos as tasas en función, entonces, da reducción de emisión de gases. Eso sí se podería estudiar e o poderíamos ver para o próximo en Facenda de, efectivamente, intentar pois que eses tamén tuveran, se o decidimos entre todos, pois unha reducción. Decir, efectivamente, que de momento estes vehículos son un produto de luxo e que para nós, e que por eso vamos a votar, nos vamos a abster, o único coche que non contamina é o que non sale á rúa. Moitas grazas. Queres contestar? Vamos a ver A ver, eu referime antes á mención como cosmética e non era por... A ver, o único que ten é de dar un pequeno impulso e que efectivamente a persoa que ten un hotel pois decida, ou a persoa que ten un camping pois decida poñer se non ten un cargador. Pero, bueno, hai que ter cuidado, señora voceira, aquí nesto vais-nos a pinza moi facilmente, cuidado con toda esta historia. A peluquería non, porque de momento as recargas son longas, son longas, ten que estar o coche aparcado. É un dos problemas neste momento, vaise solucionar, a técnica vai nos solucionar, non tardando, pero ahora mesmo é nun parking, nunha gasolinera dificilmente, se non estaría máis extendido tamén. Creo que a técnica está mellorando moi rápido, pero claro, cando falamos de todas estas cousas, é importante tampouco non... Claro, a mí mesmo pásame a veces de que empezamos a facer un pouco de ciencia ficción con tal, non? É un cargador nos aparcadeiros municipais, o que poñamos baratísimo, se lle poñamos co de moedas, decíamos. E, bueno, eu que sei, xa digo, tampouco nos parece a nós, xa esta segunda intervención, a verdade é que ten máis un pouco a intención de traer as cousas un pouco tal que de... Bueno, moitas gracias. Creo que un pouco tamén por sacar a abstención do grupo de goberno, que aplicaremos o que salga do resultado da votación, pero sí que nos chirría un pouco, e a falta tamén de debate, unha, que a electricidade gratuita sexa para modelos que efectivamente son de alto poder adquisitivo e que tamén nun dos puntos do acordo hai unha referencia a que sí que o pon, que a ver, fala de aplicar un desconto no imposto de rodaxe, é dicir, claro, quero dicir que é un dos elementos que tamén nos chirría, porque claro, nos causa, nalgún debate temos falado da progresividade dos impostos e resulta que aquí xusto vamos bonificar co 75% a uns coches que son de por sí os máis caros. Estou seguro de que a casi todos nos gustaría ter un bo modelo ou eléctrico ou de non sei que, ou híbrido, que superar os 25 ou 30.000 e que ademais fora exento do imposto de circulación. Non podemos, temos que conformarnos con a nosa gasolina e aplicarnos a táboa que hai. Por iso hai varios aspectos da moción e unha gratuidade tamén. Cando hai algunha cousa non nos apetece que as primeiras gratuidades que aprobemos de recarga sexan para coches. Gustaríanos aprobar outro tipo de gratuidades de electricidade para outro tipo de cousas. E por iso se anuncia a abstención do grupo de goberno, pero pasamos a votar e aplicaremos o que corresponda da moción. Ben, votos a favor, bueno, abstencións, votos en contra, non hai. Que? Xa está apoiado, 4 máis 2, 6. Ben, pasamos ao apartado rogos e preguntas, voceiro de Rianxo en Común. Ao final.
Ao final da sesión se lle dá posibilidade. Bueno, a ver, empezamos logo. Temos aquí mocións, ou sea, preguntas e rogos un pouco mezclados, non? A ver, hai algunhas queixas sobre a limpeza das rúas nas áreas urbanas. Teñena constatada, pensan que hai que facer algo, van facer algo. A segunda, parece que hai problemas coa señal de televisión en determinados lugares. Saben a que responden estes fallos, estáse facendo algo para arranxalos. A nos dinos que si o repetidor de Zaragoña, pero nin idea, non temos nin idea da cuestión esta. Un rogo. A Rúa do Medio queda a oscuras cando se deixa sin luz o campo por mor de algún evento. Esta situación perxudica a quen está traballando a esa hora. Como agora que ven o verán, estes cortes serán máis frecuentes, pregaríamos que visen o xeito de oscurecer o campo, deixando con luz o resto. O estado de varios componentes dos parques da Martela e da Torre é lamentable en canto ao aspecto e ademais é perigoso en algúns casos. Pregaríamos que se sustituísen elementos ou, se mentras non fora posible, cando menos que se retiren, porque hai algúns que realmente... En determinados casos, e aí pasámonos aos decretos da alcaldía, en determinados casos siguen sin respetarse os límites de contratación menor. Desde intervención fanse constantes reparos, pero estes levántanse e volve a incurrirse na mesma irregularidade. Teñen pensado actuar ao respecto? Outra pregunta. Imos pola transferencia de crédito 19 e polo recoñecemento extrajudicial 13, en maio. Non lle leva isto a reconsiderar a súa opinión de que se pode funcionar perfectamente con uns orzamentos prorrogados? Non ten nada que ver. E xa que estamos falando de orzamentos, que non teñen pensado presentarnos un anteproxecto de orzamentos para que podamos empezar a estudalo. Non sería necesario, pero ainda así queremos lembrarlle que estamos a finais de maio e a finais de xuño remata a prórroga da concesión da auga e o saneamento. Cando establecemos esta prórroga, díxonos a voceira do grupo de goberno que un ano era tempo máis que suficiente para preparar os distintos aspectos que requere a remunicipalización. Como pensan que se preste este servicio despois de finais do vindeiro xuño? A comisión esta que creamos nun pleno anterior para valorar o proceso de remunicipalización aínda non se constituíu. Cal é o motivo e pensan constituíla? E despois temos aquí dúas cuestións. Unha que saben que agora en xuño se celebra a Semana Europea da Enerxía. É posible que, cando menos, pudéramos facer, non unha semana, claro, non estamos falando desto, pero ao mellor si un acto a propósito de toda esta teima nosa con todas estas historias. Vale, sea un robo para que o fan. E despois, algo que non tiña aquí apuntado, pero que e é un aspecto controvertido, porque ten que ver cos artistas, e eu xa sei que esos aspectos son sempre controvertidos, porque as propiedades intelectuales, as modificacións da obra e toda esta, pero é que o monumento ese da Manuela ten elementos perigosos tamén, non? Entón aí vai haber que facer algo máis cedo que tarde, e casi sería preferible irlo facendo antes de que pasara ningún agosto. Bueno, empezo polos rogos. En Asados, rogaríamos que se asfaltase a pista que vai á granxa de polos avícola Monte Grande e que se limpe, por quen corresponda, por suposto, a finca que está situada á saída desa pista,
a carretera, bueno, general, chamémosle. As ervas están tan altas que impiden ter boa visibilidade para poder sair en coche e comprométeche, tens que facer números para salir. Que se arranxen as farolas da praia da Tanxil, xa que a día de hoxe non funcionan. Se decenten os xardíns, estean os baños abertos, porque a xente xa empezou a ir á praia. Temos constancia de que o acceso a internet en todo o auditorio non funciona como se esperaría. Rogamos que se subsanen estas deficiencias. Rogamos que se sinalicen os lugares das distintas parroquias que hai no Concello. Por exemplo, o Curral, que non está sinalizado, é un nome que foi dado de alta, creo que hai 2 legislaturas, é interesante, é importante que os lugares estén sinalizados para que a xente que ven de fora sepa onde se encontra. E ademais tamén supervisar os que hai, que moitos, aínda que están colocados, as letras non se ven, entón tampouco fan a súa función. Que cando se fagan novos asfaltados nos proxectos, que se recollan a parte que cede a persoa cando fai un cerre, ten que retranquear do centro do medio da pista 4 metros. Entón, se despois van e asfaltan só a pista como estaba, di a xente para que retranqueas. Que se arranxe a tapa donde vai o automático nunha farola que hai na entrada da rúa Roxerius, porque eso supón un perigo se alguén me taman ali ou algo. Agora paso ás preguntas. Sabemos que fai uns días estivose realizando un vídeo promocional de Rianxo. Gostaríanos saber de que xeito apoiou o Concello esta iniciativa. Que problema hai para que non se podan conectar ao saneamento na zona de Outeiro, Taragoña, xunto á escola e un pouco antes? Preguntámonos cando se vai arranxar cando se vai retirar un carballo que está encima da varanda da ponte sobre o río Té, na zona máis en concreto de Noaidos, que é entre o Araño e Castiñeiriña. Polo visto, leva dende o inverno pasado, cando se pensa retirar a árbore ou se espera que se rompa a varanda. Xa sei que sempre estamos a insistir neste tema, pero parecenos moi importante saber que cando se empeza a pintar esa zona que nós pedíamos de 1 metro ou 1,5 metro antes dos pasos de peóns ou das salidas das pistas á carretera, porque se está aparcado mesmo ao lado calquera vehículo, pois non tes visibilidade e comprométeche, pode pasar. A nós está nos ido a decir, por exemplo, xa deixamos a saída de Pancho, no paso de peóns aí en frente ao Colexio Castelao, polo menos ir empezando por algúns. Que medidas se van a tomar con un can abandonado que leva meses na zona da Bacariza? Pode supor un perigo para as persoas que se acerquen ao lugar onde acostuma a estar, e preocúpanos pola veciñanza dese lugar, e ademais porque en poucos días vai haber nesa zona unha festa e pode pasar por ali moita xente, e ademais de noite. E a última pregunta é que cando pensan facer algo para evitar estes continuos reparos da intervención, porque, nós entendemos que os contratos estes que denominamos menores estamos facendo irregularmente o seu pago, pois non se poden facer todos dunha atacada, pero pouco a pouco, pois se vemos que van indo. E tamén nos preocupa, porque nós unha das cousas que insistimos cando ven un recoñecemento extrajudicial a pleno, pois decimos que o gasto debería de ter a súa retención de crédito para saber que ten unha partida asignada e despois cando chegue a factura pois non houbera problemas. Entón, preocúpanos que está dentro dun recoñecemento extrajudicial que debe ser o 13, agora non estou segura, e ademais de non facer a retención de crédito suficiente para afrontar a factura, despois fixos unha transferencia de crédito que tampouco afronta toda a factura. Entón, parecenos este párrafo xa me di todo, dado que omitiuse o requisito de existencia de crédito no momento da formalización do contrato, estamos ante un acto nulo de pleno dereito e procede a emitir un informe desfavorable. Estamos obligando a intervención a facer sempre estes reparos. Preocúpame cando temos que aprobarlo en pleno, pero tamén me preocupa que o alcalde tiña que estar seguido
facendo estes levantamentos. Nada máis. Gracias. A pista que está recén asfaltada de Barral a Rianxiño, esa pista ten baches e ervas. Rogamos que pasen a rexalo, a mirala e tomen as medidas que crean oportunas. Agora paso as preguntas. Queremos saber que pasa cos bandos informativos, sobre todo nas aldeas de arriba, que levan tempo sin poñerse. De feito, trasladaronme o outro día que se enteraron de que cobraron o imposto de vehículos porque lles retiraron da conta. Tuvo que vir ao banco, mirar de que lle quitaran eses cartos, cando antes o podía mirar pois na marquesina de que iban a ter que pagalos ou eso. Digo marquesina porque nesas concretamente son os lugares que están habilitados os tabuleiros para poñer os bandos e a publicidade. Tamén, en que situación se encontra a obra do edificio de Maiterreal? Xa preguntaran os compañeros da Rianxo en Común por o tema da auga esta, parece ser que non está arranxado e sabemos que a auga é un ben básico, é fundamental. Entonces queríamos saber se iban a proceder a poñer ou facer algún tipo de obra ou se polo contrario pois ten que correr cos gastos a propietaria do edificio. A depuradora, non sei se sabe que hubo últimamente vertidos de forma continuada. Queríamos saber se o saben pois de onde proceden ou se fixeron algunha investigación respecto a isto. Por outro lado, a pesta de Ourille. A pesta de Ourille sabe que a que se fixo por os fondos do FEDER. Hai un tramo que está marcado pola a carretera polo medio e tamén por as beiras. Ben, despois hai un tramo que só está polo medio. Ese tramo, anteriormente, o anterior alcalde, cando fixera a pista, pois o fixera moito máis ancho do que está agora. O problema é que agora está a carretera principal, logo queda esa baixada, outra baixada máis, donde hai maleza en sitio se a pode tapar, e a continuación un terraplén. O sea, que se hai un accidente, nin hai vallas, nin hai proteccións, nin está iso. Entonces, parece ser que se lle dixo aos veciños que en algún momento determinado se iba a continuar esa pista. Eles queren que empece xa a facer, porque queda un tramo ainda por unir, todavía por facer, eles queren que se empece a facer aí a reparación deso, do que é o que sería, non a beira rúa, porque realmente non hai, que senón que é monte, pero que sí que se arregle un pouco eso, porque teñen que esquivar coches ás veces que veñen no sentido contrario e o perigo é inminente. De feito, hubo accidentes aí e quedaron vehículos casi colgando do terraplén. Por lo tanto, queríamos saber se teñen pensado pois tomar algún tipo de medidas nesa carretera que veñen, parece ser, desde o 30 de xullo do 2015 que xa trasladaron aquí o motivo. Despois, o tema do circo. Sabemos que ao final hubo animales, ou eso nos comentaron, nos non fomos, pero sí nos trasladaron que houbera animales. Entonces queríamos saber que papel xogou o Concello no tema do circo de aí, porque vimos que vostede saleu en prensa dicindo pois que se non cumplían as leis non se facilitaba auga nin luz. Tamén sabemos que eso estaba nunha finca privada, entonces non sabemos moi ben cal é a situación real do tema do circo. Por lo tanto, queríamos se non la podía explicar un pouco. Tamén lle trasladei un día, non me acordo se fora nunha xunta de portavoces ou rematar unha comisión informativa, como está o tema das taquillas do auditorio, o tema de recaudación, como está. Quen cobra eso, se está reflexado de alguna maneira nos orzamentos, se temos pérdidas, se o auditorio nos dá ganancias ou cal é a situación real que nos atopamos frente a este tema. Por último, no plan de igualdad se meteu unha factura falsa, parece ser, por parte da empresa, meteuse no mes de decembro, pagouselle transferencia Banco Pastor, Grupo Popular, 7.229,75. Bueno, non sei se pode vir a pleno ou non, nos facilitouse, nos eu quero facer unha pregunta, porque, aparte de que nos non lle comento ao alcalde un poquinho a situación previa, por si non o conoce, porque eu que ten que respostar, ou, bueno, se quere ele ou delegar, pero explico un poquinho a situación. Se trouxo unhas empresas, se nos comentou nas comisións, bueno, primeiro nunha xuntanza, nunha reunión, e viñeron a presentarse outras empresas. O Partido Popular votou por unha empresa que non era esta, nin era tampouco a primeira que se contratou.
Cando se contratou a segunda empresa, non sabemos que empresa é, tampouco apoiamos, e agora parece ser que a indignación é porque esa empresa que nós non eleximos, que había unha persoa ou un dos propietarios que era do Partido Popular, iso que lle preocupaba na comisión. Entonces, nós non temos nada que ver con isto, nós non eleximos ninguna das dúas empresas, nin esta, e se nos comentou que esta factura, que non vou a decir empresa no pleno, nin vou a decir máis datos, só digo que hai unha factura que se fixo a través dunha transferencia, que é unha subvención, e quería saber se temos que devolver esa subvención, punto 1. Punto 2, se esta empresa realmente meteu unha factura falsa, está incurrindo nunha falsedade documental. Por lo tanto, quero saber se este ayuntamento se vai a cruzar de brazos ou vai a tomar algún tipo de medidas contra esta empresa. Decímolle, o sea, o cliente é Concello de Rianxo, e a forma de pago é mediante unha transferencia do Banco Pastor Grupo Popular. Vencimento 6 de 1 de 2017, non vou decir o número de conta, pero si vou decir o total a pagar, 7.229,75. Se esta factura se emiteu en decembro, fecha 22 de 12 de 2016, número de factura 2/104, e o cliente UNIF, que tampouco vou a decir, xa que estamos en pleno non queren que se diga, non teño ningún problema, pero parece ser que non se pode decir. Ben, o que quero dicir isto é, se se nos mete unha factura no mes de decembro falsa, como nos damos conta no mes de abril? Porque entonces está pasando algo. Queríamos saber, porque non se nos explicou tampouco con máis detalle, o que non pode ser é que nos digan que agora nos inventamos este documento. Porque este documento se facilitou nunha comisión informativa, que non se pode traer a pleno. Eu podo lle preguntar por isto porque me parece serio realmente. Que non enseña factura no pleno nin diga a empresa, en ningún momento dicen. Por lo tanto, tampouco estou poñendo ningún tema sobre a mesa que vai a ser peligroso para o Concello, para nós ou para quen sexa. Simplemente queremos saber como se paga unha factura no mes de decembro e nos damos conta que é falsa no mes de abril. Por a nosa parte, máis nada. Moitísimas gracias. Por empezar por este último tema, hasta onde eu sei, esta factura non está pagada, por lo tanto, no, aí fala... Enseño ya. Tales a pagar, sí. Non está pagada. El pon un número de conta para pagar, pero que se nos dixo que se paga. No, vamos a ver. Parte pagou. É dicir, eu escoitei, cada quen dixo que me parecía, e agora vou dicir eu as miñas cousas. Entón, a ver, se non queren escoitar, pois, ao próximo día todo. Vale. Escoitamos. Ten a palabra o... Non, escoitamos, de verdade, alcalde. Sí, perdón, disculpe, non, é que... Non se pagou. Fala o procedimento de como se pagaría, que sería mediante transferencia ese número de conta. Por tanto, non é verdade afirmar que está pagada. É unha factura que está tramitada, que está metida e que está aí. Entón, a partir de aí, estúdase se esa factura este Concello está tardando, e xa o sabe, porque hai unha serie de días de retraso no tema dos pagos, que se lles dá perfectamente a todos o informe trimestral. Entón, esta factura non está pagada, e non está pagada, unha, polo retraso que levan as facturas do Concello de Rianxo, e segundo, porque detectaron os servizos e, sobre todo, a área de que é unha factura que non se corresponde co traballo realizado. Por lo tanto, é unha factura que se vai devolver, e donde se hai que ir a por ela, pois habrá que pleitear coa empresa pola non execución do trabalho. E hasta onde eu sei. Eu creo que con isto xa chega. En todo caso, se dará, é dicir, que se vai devolver esa factura, non se vai pagar por ese traballo. Que hai perigo de que se perda a subvención do plan de igualdade, que ascende a... Ahora sí que che pregunto. Si, son 8.000 euros. 8.000 euros, pois, efectivamente, que é posible, xa está perdida. Claro, que se perda iso, pero débese, e se mirarán tamén as consideracións de tipo legal, que o Concello debe exixir a unha empresa contratada para facer un traballo e que non o entrega en tempo ou non o entrega. Como pasaría, hai unha responsabilidade por parte nosa de facer seguimento da factura e do traballo. E esas alertas están encendidas e se vai proceder a reclamarlle a empresa tamén os danos colaterais de que non se producir ese traballo. Contratámola como se fora unha empresa que realiza unha obra. Eu creo que, pola miña parte, e non sei na comisión, en ningún caso falamos de vinculacións estranas co Partido Popular, a non ser que se chame igual o Banco Popular que o Partido Popular. Non. Estaba ela adiante. Pero eu non.
En ningún momento Nin eu mencionei. tampouco, pero eu Bueno, teño que... bueno. Pero esta persona que estaba na comisión... Non se contratou, supoño que habería outra serie de... Pero non se dixo nada, Adriana, perdón, non dixestes nada de que... Sí, Díxose que o que máis me molestaba que era que unha dos componentes fose unha ex-concejal do Partido Popular. Bueno, eu non sei Non sei as iso que o que máis lle molestaba. Non ten nada Non que sei ver. se estaba alguén do Non ten nada que se ver o dixera. que falamos con que fora Díxose. alguén militante de non sei que ou amigo de non sei cuánto. Non ten nada que ver. Vaise devolver e se lle van pedir responsabilidades por facernos perder unha subvención. E eu creo que a conclusión que se chega desde o grupo de goberno e a conclusión que lle dou a resposta. Unha factura dun traballo que non se executa non se paga. Tardarase máis en pagar, tardarase menos, pero o detectar que non se correspondía co traballo e que ida por riba nos fai perder unha subvención, pois toman as medidas oportunas da maneira máis normal, como se estuéramos falando dun tema de asfaltado, como se estuéramos falando dun tema de saneamento ou dun nome ou dun tema de outra actividade. Tema circo. O Concello intenta aplicar unha moción, a moción que se aprobou no Concello de Rianxo falaba explícitamente de temas de espacios públicos. Meteronse nun espacio privado, non se conectaron a auga municipal, non se conectaron a luz municipal. Eu non dei esa autorización, nin dei autorización para colocar hasta onde podía os cartéis, eles colocáronos e eles se van a enfrentar tamén unha sanción por usar espacios públicos para anunciarse. Mais alá, se lle requiriu todo un tipo de información e de documentación de tipo urbanístico, intentando aplicarlle a un circo, a unha carpa e a unha instalación que hai ali, pois pouco menos que o que lle encargaríamos a calqueira outra empresa. Vale? Tamén dicir que se tomamos a mesma vara de medir, nos cargamos a maior parte das festas populares, porque teríamos que andar a pedir croquis e non sei que. Entón, se fixo o posible para que non estuveran. Ora, sin cometer tamén unha situación desproporcionada contra unha actividade. Entón, tampouco vamos ter. Entón, podemos intentar correxir. O que falei moitas veces na prensa é o intento de que nós non deberíamos ser os concellos que anduvésemos a legislar, oxalá esa lei de benestar animal diga se son permisibles ou non, pero non nos andar a interpretar pola nosa conta e intentar aplicarlle cousas que non teñen que ver co espectáculo en sí, co espectáculo dos animais que rexeitamos no pleno, que teñamos que buscar subterfuxos, que se a propaganda, aplicando a lei de publicidade, que se a lei de espectáculos, que se o temas urbanísticos, que se licencias de non sei que. Non é normal que nos teñamos que intentar aplicarlle a un circo ese tipo de historias e subterfuxos buscando o que non nos gusta ideolóxica ou como espectáculo. E entón, esa é a resposta. Se fixo o posible. Evidentemente, intentando eles comprometeronse con nós a non ter animais, eu non sei porque tampouco asistín ao espectáculo, non sei se estuveron de exhibición, se non estuveron aquí. Ora, recurso municipal, ningún. E o pouco que tuveron, que foi o colocar a cartelería, van ter unha infracción, unha denuncia e un intento de cobrarlle por esa sanción, un expediente sancionador por iso. Entón, está. De todas maneiras, agora tamén teñen ocasión en Ribeira de defenderse con ardor, ou en Noia tamén defenderse con ardor guerreiro, a que non se celebraría. E polo que vexo, nin en Ribeira, nin en Noia van tomar, nin siquiera tomaron ninguna medida. En Villa García intentaron, porque tamén intentaron facer o mesmo que aquí, aplicar a moción que tiñamos aprobada de non usar espacios privados. O que teremos é que andar, pois se cadra, é reclamarlle que temos que reclamarlle, que esa lei de benestar animal ou a lei de espectáculos públicos que hai que modificar, que inclúen especificamente que queremos un territorio galego libre de espectáculos con animais. E entón teremos, e entón non andaremos nós a buscar e inventarnos excusas para paralizar aí, que nos poden, ao final, incluso interpoñer unha demanda por intentar aplicarlle unha legislación que non correspondía ao caso. Entón, ese é o tema. Depuradora, alégrame que faga esta pregunta porque eu levo matándome bastantes anos porque executen o plan de saneamento Ría de Arousa 2009-2015. E digo ben, 2009-2015. Sei que vivimos no ano 2017 e o 2009-2015, que era, perdón, 2012-2015, que eran fondos da Unión Europea especificamente para facer actividades de saneamento en Rianxo, ampliación da depuradora, novo colector, tanque de tormentas, ningunha desas inversións, 2 anos despois de que expirara o prazo, está aquí, está executada. Entón, trasladar efectivamente que é necesario que, aparte de que haxa medidas correctoras locais que teñen que ver moito
coas empresas, coas dúas empresas das conserveiras que temos no noso concello, moita da actividade que hai, que se está intentando ser moito máis riguroso e leválos tamén a un réxime de sancións as dúas conserveiras para que apliquen estritamente a legislación e o que é o regulamento de verquidos. Pero hai unha segunda parte que ten que ver cuns orzamentos comprometidos pola Xunta de Galicia que recibeu un montante de diñeiro da Unión Europea para executar obras de saneamento en Rianxo e especificamente puxo 4 millóns destinados a esta, a ampliación da depuradora con novo depósito e máis novo tratamento, tanque de tormentas para acumular durante bastantes días o procedente da chuvia para que non fora directamente a depuradora, novo colector e outro traballo máis de impulso nas redes de saneamento daqui, e ninguna desas por 4 millóns se fixo. Entón, debemos instar, e é o momento tamén aproveitar o pleno, pois efectivamente para instar a que se realice esa actuación que están comprometidas. Este ano, nos orzamentos da Xunta, aparece dunha maneira vaga 7 millóns para, xa non estamos no 2005, no 2015, no ámbito do plan, agora prolongas un pouco máis, pero prevense actuacións por 7 millóns. Espero que estas actuacións, por fin, que teñen de horizonte o 2019, sí que se executen e nos permitirá falar de menos episodios de contaminación na ría e nos permitirá falar de obras de saneamento comprometidas en Leiro e Rial e nos permitirá falar de toda unha serie de actuacións que teñen fondos europeos para Rianxo e que alguén non está executando. E nós vamos a seguir sendo vos con este tema, non dicindo, bueno, pois xa chegarán. Este ano hai 7 millóns. Aparece unha referencia explícita de 7 millóns a invertir en saneamento en Rianxo. Vamos ver a final de ano e o falamos con calma entre todos e a ver se efectivamente se consigue. Porque, desde logo, co tanque de tormentas, a obra permite que haxa únicamente 10 días de verquido, é o que está estipulado, é dicir, agora que prácticamente chove e xa verten por fora, polo sistema que se adoptou no seu momento, que agora hai que apandar con el, falan de 10 días únicamente ao ano de posible verquido. O tanque de tormentas aguantaría agua de chuvia e toda a depuración quedaría ali, dándolle un pouco de caña á depuradora e permitindo que o sistema biolóxico que ten, que non é o máis apropiado evidentemente para Galiza, pois que funcione de outra maneira. Pois esa é a primeira, tanque de tormentas, un novo colector, un novo tamén depósito, duplicando a capacidade do actual, e son medidas que están aí e que a Unión Europea, para que non houbera verquidos a ría, pois fixo unha transferencia de millóns ao Concello á Xunta de Galicia para que obras a facer nos concellos. E o de Rianxo, por alguna circunstancia, porque aí non hai cuestión de permisos, nin de licencias, nin nada, non hai parálise, teñen que executalos. Estamos no turno, eu tamén comprendo que é principal resolver problemas, e o digo máis de maneira sincera e sin retintín. En Ribeira, que estaban sin depuradora, é normal que a medida primeira sexa que a grande cidade da Ría de Arousa que establezan aí como prioridade. Entendo perfectamente. Incluso en Noia, que tamén estaba verquendo directamente. Ora, solventados máis ou menos os problemas de depuración en Ribeira, solventados máis ou menos os problemas cos cheiros ou que pode haber, pero bueno, hai unha depuradora en Ribeira, hai depuración tamén en Noia, que agora veña a obra comprometida a Rianxo. E non estaría falando disto se non houbera documentos que avalan isto que estou dicindo. E non me estaría inventando millóns de cousas se non tuvera no noso poder documentos da Xunta de Galicia, da propia entidade, que avalan isto que estou comentando, de que hai un incumprimento con Rianxo dunha serie de orzamentos que estaban establecidos. E este ano están 7 millóns nos orzamentos. Eu imagino que non será todo, evidentemente, para realizar neste ano. Aquí facían unha graduación por anos, falaban de 300 e pico mil este ano, e algunhas outras medidas. Esperemos que se executen. Obra de edificio de Maite Rial. Tal como se lle mandou a Valedora do Pobo, digo porque tamén este tema chegou a Valedora do Pobo, o edificio de Maite Rial, primeiro, a construción de Maite Rial, no momento que se dá a licencia, manifesta que ten conexión ao público para o saneamento e para a auga. Ou seja, que se levanta porque alguén di naquel momento que esa obra tiña auga. Ao final parece que alguén enganou no seu día e donde había auga, agora non hai auga. Cómprase unha propiedade e esa propiedade
tampouco se reclama o banco que a vende que teña auga, tampouco se reclama, nin o propietario primeiro que enganou por unha construción que non debería erguerse se non tiña solucionado o tema de auga e saneamento. Segundo, engánaselle tamén ao cliente que vai comprar un banco e resulta que o banco se despreocupa. Entón, é cando se traslada ao Concello o problema. Despois de ter enganado, é dicir, que unha obra que tiña saneamento e auga cumprida, agora non a ten. E segundo, se lle engana alguén que vende unha propiedade sin auga e que se despreocupa. Ese tamén é o poder dos bancos estes do Sareb e todos estes bancos malos, que ao final deixan o cliente e nos deixan a nós ter que resolver un problema onde non o había. Entón, terceiro asunto, que medidas hai concretas que é o que lle interesa seguramente ao veciño? Teñen unha posibilidade desde o primeiro día de conectarse dunha maneira provisional a través dun acceso particular, privado, unha obra privada, para conectarse na xeneral e conectarse aproveitando dúas maneiras de pasar as diferentes estradas que hai, usando a rede de pluviais e atravesando a estrada pola rede comunitaria e da traída veciñal que teñen. Esa posibilidade teñena desde o primeiro día. Nun principio, e aí confeso a miña culpa, dixenlle que o Concello podería pagar iso, pero consulteino con a COGES, consulteino de que había e considerouse, deronme esa información de que non era procedente que o Concello anduvera a financiar pequenas chapuzas, cousas particulares e tal. E iso se lle trasladou, pero xa hai meses, a eses veciños que poden dispoñer cando queiran desa conexión provisional. Porque senón hai que esperar, e neste momento está dúas veces pedido a estradas da Xunta, o levantamento das aceiras, porque hai que levantar aceiras desde Campo de Pazos para meterse por unha estrada abaixo e non que sexa para beneficiar unha casa sola, senón aproveitar a actuación de varios miles de euros para varios. E esta é a realidade. Pero que lle dixo a Xunta? A Xunta non contestou. Non, o que non lle contestou, según o Valedor do Pobo, é usted cando lle dixo a Xunta que lle caducaba o plazo. Teño aquí as fotos do Valedor que lle dixo a usted. O Valedor se lle contestou, e o Valedor mandou... Sí, o Valedor ten os papeles que usted ten e que se intercambiou co Xunta. O Valedor lle mandei as contestacións e o Valedor dixo, bueno, xa falaremos dentro de 3 meses, se pechou o tema. Non pechou, está aberto o tema. Pois volverá agora e lle volverei a contestar. Solución 1, ten a posibilidade o veciño de conectarse de maneira provisional xa conectándose ali, con un coste pequeno. Segundo... Pero a Xunta non lle dá permiso. Non ten o permiso, según vostede. Claro, segundo... Entón non pode conectarse de forma provisional. É que se non me deixas falar, máis que da primeira... Non estou mentindo. Está mentindo porque a Xunta lle permitiu... Primeiro, a Xunta aínda non permitiu nada. Non chegou aquí. Que a Xunta xa se lle mandou de segunda vez. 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 A mesma Xunta que non executa as obras de saneamento en Rianxo, por favor. Esa é a mesma Xunta. Mira, primeira cousa. Bueno, nada, este non é un diálogo. Non queredes escoitar. O primeiro, teñen posibilidade desde xa de facer a conexión. Tan pronto chego da Xunta, valoraremos se efectuamos que está mandada. Está mandada, mira, xa está. Vale, xa está. Xa está. E teño aquí con fecha, firma, sello, todo, e firmados, non como os mandan vostedes sin sinal de televisión, xa está, sinal de televisión, sinal de televisión. Non, que non queredes contestar nin escoitar. Xa, a razón ten a Xunta. A Xunta, isto non vai ser un diálogo de xordos. O sinal de televisión, hai unha avaría no repetidor de Taragoña, fíxose unha primeira o amaño, intentouse resolver unha primeira avaría, parece ser que hai 3 ou 4 canais que aínda non se collen ben, se lle requeriu a empresa que instalara no seu momento, a empresa GST do Milladoiro, que instalou o repetidor de Taragoña, que volva a facer unha revisión. Ora, tamén aí hai unha reflexión que é hasta que punto ten que garantir os concellos a boa recepción. Eu creo que nestes tempos, habendo repetidor na Curota, xe abre, non sei que debería haber tecnoloxía, os medios da xente que realmente cobra por iso, Retegal ou as redes, digamos, de transmisión, que deberían ser elas as que garantisen a cobertura. Pero vámola facer no repetidor de Taragoña, que é onde se localizou a avaría. A rúa de medio aos escuras, imagino que sería do medio, da arriba, da baixo, varias, non só a do medio. É unha situación que se dá. Tamén, tampouco é normal que quen ilumine as ceas
nas terrazas sexa a farola do Concello. Tampouco é así. É dicir, se houver un sistema de iluminación propio, quen ten que garantir as comidas ou as ceas non é a farola do Concello, non é, eu entendo. A rede pública é para o paso, para a seguridade, etc. Pero estritamente para a actividade dentro das terrazas, eu creo que deberían ser as propias terrazas. Miraremos, non obstante, de aquelar e facer algunha actuación que permite. Evidentemente ten o seu custe, porque implicará montar seguramente un cadro aquí e facer algunha actuación. Facer un inciso aparte inseguro. Inseguro, se vas por algo. Bueno, levan 20 e tantos anos facendo isto, e quero dicir, home, está ben que tomemos medidas, pero, bueno, seguro daquela maneira. Hai luces en varios sitios, bueno, o que non hai luces ás veces en ningún comercio no exterior. Despois tomo nota o Parque da Torre, saben que está incluído dentro dos proxectos de parques do plan de obras que se aprobou, entón vai haber unha remodelación que eliminará, algo se retirou da Martela, se revisou, daremos unha voltiña ao Parque da Martela. Hai 4 anos se procedera a modificación, o que pasa que é un parque con moita tralla. Contratación menor, intentaremos, e ustedes poderán creerme ou non, pero eu non teño ningún interés en que siga habendo contratos menores prolongados. É de ritmo dos servizos daqui, na medida do posible, como pasa tamén cos orzamentos, como pasa con outras cousas que se retrasan, hai un retraso grande, un retraso que non é para justificarnos, pero sí que chego a moitos sitios e están con estas mesmas situacións, uns apróbanos antes, outros despois, pero hai un malestar bastante grande en moitos concellos polo volumen de traballo que está vindo. Agora debería estar traballando 100% para nós e resulta que ven comunicación do Consello de Contas, do Tribunal de Contas, envío trimestral do pago non sei que, cousas que efectivamente nos está colosando tal. Comisión de Saneamento, e xa para rematar, porque xa levamos así un tempo, a Comisión de Agua e Saneamento seguramente para a semana. O demora foi polo nomeamento das 2 persoas da Deputación, que unha vez nomeadas, e falo de hai cousa de 15 días aproximadamente, pediron para vir a remisión dunha serie de documentación que ustedes xa tiñan sobre estudos que se fixeron para vir cos deberes feitos e ter coñecemento a que se estaban enfrentando. Entón, se lle remitiu, creo que hai 10 días aproximadamente, esa documentación. Creemos que xa é un tempo suficiente para que tiveran visto iso, e o enxeñeiro que nomean 2 persoas da Diputación, espero que a semana que ven estea un enxeñeiro e un economista, que estean xa disponibles para nós e poder ter esa reunión da Comisión. O servizo evidentemente vai se manter, intentaremos explorar o máximo, que non vamos, desde logo, poñer en perigo en ningún momento que haxa o servizo. Veremos cando damos, e o camiño está tomado nesa dirección. Ahora, vamos ver, e oxalá a Comisión tomemos a decisión conxunta. Tomaremos nota de algunha das cousas que nos dan. Tamén quería, xa por último, o tema da Manuela. Se retiraron por parte do Concello os remos porque están entregados a unha empresa para facer os traballos oportunos. Entón, imagino que daqui a 15 días aproximadamente estarán recolocados un novo sistema de doble fixación. Vai levar unha fibra de poliéster, fibra de vidro de grosor, que sexa anticorrosivo, porque o que causou un pouco de desprendimento é que teñen os remos teñen por fora bronce e por dentro ferro de aleación que está corrompido pola auga, polas filtracións. Entón, esa filtración acaba corrompendo o ferro e o bronce, incluso reaccionan de maneira así contraria. Entón, agora vaise proceder a poñer por dentro fibra de vidro de grosor grande para fixalo para que os remos teñan outro tipo de consistencia que esperemos que garden. Pero está ese proceso en marcha nunha empresa especializada en traballos con bronce. Por hoxe creo que chega. Se quere o público dirixirse aquí, agora é o momento. A nivel personal, con relación ao apartamento de autocaravanas, porque consideramos en el campo que non temos saneamento como non vemos a redes,
donde as caravanas moitas veces teñen dificultades porque se son un pouco anchas, pois onde ten unha man esquerda, a man dereita, pois é un terraplén e se é mellor que teñas un garrabarros para que non houvese ningún problema. E despois salientar que estamos contentos ca publicidade que nos está facendo turismo. Como estamos, sempre nos aporta todos os folletos habidos a por haber, porque a señalización puxamos a nós, pero gustaríamos que xa que vai o programa de todos vos o impulso do camping, pois que por lo menos nos chegara antes de que o entéramos, porque que foi o que acabou pasando co de Boiro. Boiro tamén ten unha zona de autocaravanas, pero sabedes que foi o que pasou ali, que se incendiou o camping non o queimar a pasar da rodología. E iso que fixo foi quitarlle clientela, porque a clientela vai ao menos custo. Unha clientela ademais que non paga casi nada, porque traen as súas compras da casa e venen de recorrido. Nos temos acordo con Autocaravana Club de Galicia, que está en todas as provincias, lle cobramos por pernocta a unha familia de 4 componentes 9 euros con todas as instalacións. E ainda así só aparecen na Guadalupe e veñen Vigo. E para que tomedes datos específicos e concretos, porque o que vexo que nas mocións ten que haber máis concreción a nivel xeral. Non lanzar as campanas ao pueblo patatín patatán e non concretar, hai que concretar máis. Con relación ao camping xa vos deu dado, bueno, por favor, a ver se puderamos ter canto antes pois as augas residuais cubertas e a barreira que tanto pedimos, porque xa se nos cae un italiano, despois un francés, a ver se claro se nos cae un portugués por a barreira de tronco. Xa está. Ben, con respecto ao tema do saneamento, sí, do saneamento de tronco, houbera unha oportunidade cando fora no seu momento, e si que houbera un proxecto que veu rexeitado por Costas. Iso non quita para que se intente volver a meter en algún dos plans, está ben o convite a que forme parte dun dos programas de obras do Concello, do plan da Diputación, que se poden volver a meter un plan de saneamento, pero xa digo, que veu no seu día e consta na documentación rexeitado por Costas. E xa non estou falando destes últimos 5 anos, estou falando anos 2007, 2008, cando se fixo tamén o saneamento de Brión. E hai documentación que explica o rexeitamento de Costas a facer a depuración en toda esa zona. Hai que intentalo. Nos temos aí 18 anos, xa con outros rexidores nos abriron en pleno agosto as carreteras, non podemos facturar nada. Cando foi a vaga dos incendios tamén foi fatal, e agora o que nos está quitando de avanzar é precisamente pois eso, porque en pleno agosto teñen que ir as cubetas a vaciar e que el cheguen. Entonces, temos que intentar, pero que eso que son proxectos que o favor e os volvemos non é favor, é intentar. Por último, eu venho a facer unha pregunta, isto é que me traslada ao povo de Rianxo, preguntándome se existen formacións políticas en Rianxo, porque xa sabedes que estamos en loita por conseguir o centro de día, e que non ve ninguna formación política que este aí representando a nada. Non pedimos que veñades como políticos, sino como xente ciudadana para axudar aos ciudadanos de Rianxo, porque eles son os que o están pedindo agora. Nada máis. Quería dicir que na primeira concentración estivemos, creo que bastantes do que estivemos aquí, na segunda sí que houve militancia, e xente a título particular tamén estuvo. Igual non concelleiros, pero sí, pero tamén expliquei que no seu día que tamén se toman decisións de aprazamento, de desprazalas dun día para outro, e non se conta tampouco cos partidos políticos, por lo que sea, con todo dereito a escoller o día, escoller a data, escoller o momento, escoller o lugar, non se nos consulta tampouco. Quero dicir que tamén está ben que entre todos aí hai unha comisión que se quere ter unha interlocución tenos de man, e sabedes que
sí que hai complicidade de moitos, porque estuvemos na primeira das xornadas, estuvemos ali de lado vosa, non se quiso ter protagonismo por parte de ninguén, poñernos en segundo plano como calqueira outro veciño, como acaba de expresar moi ben vostede, e se fixo. Entón, quer dicir, por un lado nos pedides que sexamos discretos e por outro lado nos decides o outro día que faltamos. Bueno, pois eu digo que estaremos e o domingo. Bueno, xa, pero a xente tamén hai que explicarlle que de alguma maneira hai eso. Sí. Bueno, pero ali moitos estuvemos. Hai máis e espero que este aí. Sabedes que hai facilidades... É o regidor que é o alcalde, que manda no pueblo, é o primeiro que ten que estar. Sí, pero xa estuvo ali. Bueno, pois estarei tamén a terceira, xa é unha cuarta, estarei, pero igual a quinta non, igual a sexta tampouco, igual a sétima sí, é dicir que hai máis compromisos ás veces e non se pode un duplicar, pero que hai apoio. Os carteles, os problemas en ningún momento. Estamos axudando. Tamén temos as Torres de Santos con nós tamén, que xa saliu no periódico, que tamén nos está axudando. Que vamos a axudar a calqueira manifestación que haxa para un servicio para o povo, polo menos aquí sempre vai haber axuda por parte do Concello e estou seguro que a maioría apoia que haxa esas cousas. Non hai diferencias. Entre nós, entre a xente do pueblo, non hai diferencias políticas. É a xente do pueblo, nada máis. É iso que queremos. Se quere falar alguén... por as formacións políticas. Nada máis. Nada máis. Nada. Sobre iso que escollen, non somos escollidos. No, simplemente, como, bueno, fixo referencia a nós, eu gustaríame que ao mellor esa manifestación, esa forza que está habendo no noso povo, pois ao mellor hai que enfocala ben, porque eu gustaríame decir aos rianxeiros e rianxeiras que o centro de día hai que decirlle que non pode ir calquera maior. O maior ten que estar valorado dependente, e tal. Gracias a Dios, nos aquí temos persoas maiores que, bueno, barallamos ese tanto por cento de xente maior de 55 anos, pero gracias a Dios non todos están valorados dependente. Entonces, ao mellor, xa sabemos eso? No, digo eu que... Agotouse varias veces o acordo. Hai uns terreos que se cederon. Hai un edificio da Clínica Bella que se cedeu. Claro, pero que igual a xente non sabe e hai que dicirlo. Hai un compromiso... creo que non sabe moito, porque parece que non se fai nada, pero hai compromiso de cesión, hai un compromiso do outro, da posibilidade de que funcione a Clínica Bella e se remonte. Vai haber un compromiso que tamén é clave a corporación, que teremos que tomar, que é a decisión de financiar incluso cada praza, porque despois, cando haxa centro de día, se o hai, nos vamos ter que pagar 2.500 euros ano beneficiario. É dicir, que son decisións que tamén nos compete e nos va a mobilizar a prol diso. Bueno, que eu creo que vai respostar a corporación no seu conxunto a esa demanda, pero que tamén sexamos rigurosos cando demandamos se estamos na manifestación ou non estamos, ou se un día sí e un día non. Hai outras maneiras de colaborar e hai traballo que se está facendo. Eu traslado o pago medir, eu estou trasladando o pago medir, non o que eu sinto, porque eu estou aí non me xalando. Entendes? É o que pago medir, non estaba. Estamos o segundo día, pero primeiro tampouco nos viron, porque como nos metemos atrás, pois tampouco igual se nos veu, pero estamos moi quietos. Con relación ao que diste que non pode ir calquera ao centro del día, a xente sabe moi ben. Non é tonta, tamén fan unha regla de tres, en todo o que pasa, en unha población de Liga e aquí non, porque se poñería antes que quieras. Pero si somos conscientes que hai xente que está nas casas que non están nos servicios sociais, que tiraron a toalla e que están aí. A mellor que falta unha segunda valoración, precisamente, de recapitular a xente que realmente o necesita. Pero que sepades que tamén hai centros de día que son mixtos, que teñen xente con máis dependencia e con menos dependencia. E ese tipo de centros existen en Galicia. Incluso hai xente que está temporada. A mellor se acaban de pegar que non poden estar cuidados na casa porque a xente traballa tamén e que van temporada. Bueno, eu creo que está expresado iso, a demanda de que vayamos... O apoio de todos. De acordo. E non hai partidos que queren dicir que eu non estou por ningún partido. Bueno, pois domingo hai esa manifestación e de ser o caso, vale? Veña, gracias.